de Monterroso iniciou tamén o ano pasado a construción dunha residencia da terceira idade cun orzamento de 442.000 euros que obtivo do Plan E do Goberno Central. Este xoves, o alcalde e o presidente da Deputación asinaban un convenio polo que a institución provincial aporta 120.000 euros para dotar o edificio dunha segunda planta. Monterroso conta cuns 4.200 habitantes, dos que o 30% ten ou supera os 65 anos de idade, o que hai que engadir un crecemento vegetativo negativo. Esta situación motivou que o Concello iniciase a construción dunha residencia da terceira idade que rematará ca achega da Deputación. Como se ve, é un edificio precioso, novo, onde imos acoller a todos os veciños e as veciñas que teñan por conveniente continuar en Monterroso e, desde logo, estar ben atendidos, xusto tamén aquí ao lado do centro de día. É, polo tanto, un espacio destinado a servicios sociales que, francamente, do que nos sentimos orgullosos. O novo edificio atópase a carón do Centro Sociocultural, que acolle un centro de día ao que acuden unha vintena de veciños do municipio. Pareceme moi necesaria, porque hoxe ainda podemos ir á nosa casa, pero o día de mañá que non podamos, pois ter onde dormir, onde quedarnos. El centro de la tercera edad, que a mí me parece adecuado para Monterroso, aparte creo que en cada pueblo se necesitaría uno. O centro, que conta con 2 plantas máis ao baixo, dispón de 30 plazas para persoas maiores que poderán disfrutar dunhas coidadas instalacións. Segue aberto o prazo de solicitude para optar ás primeiras bolsas de estudo que convoca o Centro de Artesanía e Deseño. As axudas ás que se destinan 60.000 euros, 12.000 para cada unha delas, están dirixidas a titulados, recén estudantes e profesionais vinculados ao sector da artesanía e o deseño. Os que resulten beneficiarios destas bolsas participarán activamente nos distintos obradoiros que oferta o centro, que este ano presentan novidades como o da pedra, do que tamén falaremos a continuación. Os beneficiarios realizarán traballos de investigación e catalogación, deseño de produtos de moda a través da colaboración en obradoiros artesanais e ampliarán os seus coñecementos en disciplinas como a cerámica que desenvolverán na fábrica de Sargadelos. Aunar a artesanía e deseño para ofrecer un produto máis innovador e aumentar a rendabilidade do sector na provincia é o obxectivo que se persegue con estas axudas. Están dotados con 12.000 euros cada unha, van a ser ata chegar a 60.000, por tanto son 5 becas, bolsas de artesanía e diseño e por primeira vez o facemos. Eu creo que é algo importante, sobre todo nestes momentos onde temos que promocionar a nosa artesanía e o noso diseño. Un nicho de emprego que ten demostrado a súa existencia, que sabe competir. O programa é resultado do traballo conxunto entre Concello e Deputación. O alcalde da cidade tamén ofreceu á Xunta a colaboración para facilitar os baixos da tinería ao colectivo. Estamos dispostos a colaborar e a abrir negociacións ca Xunta de Galicia para que dunha vez se poñan ao servicio dos artesanos os baixos que se rehabilitaron, algunhas das vivendas incluso están habitadas, que se rehabilitaron na zona da tinería. Os artesáns interesados poden descargar o impreso de inscripción na web do Centrat e deberán presentalo antes do 1 de marzo no Rexistro Xeral do Inludes. Os obradoiros dirixidos aos artesáns son outra das ferramentas das que se vale o Centrat para apoiar o sector. O de iniciación no traballo artesanal en pedra que se está a desenvolver estes días é unha das novidades que presenta o programa deste inverno. O que se pretende en 40 horas facer unha aproximación ao mundo do traballo da pedra, concretamente do granito, con granito daqui, entrando un pouco en contacto cas técnicas e cas máquinas que se usan hoxe en día. Este canteiro de Antas de Ulla considera que o seu é un oficio con futuro. O oficio de canteiro creo que permanece vixente, dos oficios artesanais quizáis esa o máis viable, porque tes aplicacións o mundo da construción, en pedra se sigue traballando, hai infinidade de obxetos que se poden remasterizar e facer en pedra. A aprendizaxe precisa o coñecemento dos materiais e, sobre todo, moita habilidade manual. No primeiro taller temos unha operación de desbaste dunha peza por puntos con un aparato que se chama puntógrafo. No segundo taller estáse a facer un relevo en baixo relevo con motivo heráldico. No terceiro taller estamos facendo unha letra en 3 dimensións e o proceso que se está facendo de acabado no seu paramento superior
é un abuxardado. Vas vendo que unha cousa tan dura como é a pedra, que a vas moldeando, que va collendo formas, é algo que é moi agradecido e que te produce unha gran satisfacción. Isto fago un pouco, pois, un pouco como hobby, tamén o mellor nun futuro para dedicarme a algo relacionado. Ademais de labrar pezas persoais, os alumnos do Obradoiro de Cantería traballan na imaxe corporativa do Centrat en pedra. O coñecemento de idiomas é un valor añadido para ter máis facilidade á hora de atopar un posto de traballo. Actualmente un dos que está a ter unha gran saída profesional é o alemán. Conscientes delo, o Concello de Lugo decidiu este ano incorporar o idioma dentro da programación que se oferta na Casa das Linguas. O resultado foi todo un éxito. As 45 prazas dispoñibles, esgotadas en menos dunha hora e unha lista de espera a rebosar. O 1 de marzo é o día sinalado para que todos os inscritos podan comezar a practicar alemán nas actividades organizadas polas Casas das Linguas. En 10 minutos de abrir teníamos 45 plazas entre los dos centros y se ha completado totalmente. De hecho, están barajando abrir 3 grupos más, otras 45 plazas más. Bueno, mayormente gente de 30 años, gente con estudios, profesionalmente en un momento difícil y que quieren pues buscar una salida a su, a su labor profesional, unas mejores condiciones. Y bueno, el acuerdo Merkel pues ha sido un detonante impresionante para el éxito que ha tenido el alemán ahora mismo. Nas Casas das Linguas non se imparten clases. Son uns centros pensados para practicar os idiomas cunha metodoloxía baseada na lingua en sí, na súa práctica. Para elo inclúense proxeccións de películas, grupos de conversación, coloquios ou acceso a internet no idioma que se seleccione. Me apunté en el curso de alemán porque soy ingeniera técnica agrícola y estoy en paro y bueno, como Angela Merkel ofrece trabajo en el extranjero, pues a lo mejor teniendo un poco de nivel de alemán, pues consigo trabajar, aunque sea allí. Y todos tenemos un poquito de inglés, pero nadie tiene, o un poco de francés, pero alemán nadie. O Concello programou actividades para persoas que toman contacto por primeira vez co alemán e tamén para aquelas que xa teñen algunha noción no idioma. A Deputación iniciou as obras da nova ponte de Arante en Ribadeo logo de 7 meses de espera dos permisos da Xunta. A infraestructura estaba en estado ruinoso desde as inundacións de xuño, data na que o organismo provincial puxo en marcha un plan de choque na Mariña que se executou en 40 días e no que se investiu 1,2 millóns de euros. Tan só quedou pendente a actuación de Arante, xa que non se obtivo pertinente autorización do Goberno Autonómico ata finais de xaneiro. O derrubamento do muro da Rúa do Teatro abre ao público os xardíns da Deputación que pasan a formar parte do paseo interior da muralla. Os traballos forman parte do proxecto de reforma e peonalización da Rúa San Marcos que a Deputación e o Concello están a cometer dentro do Plan Urban. O presidente provincial e o alcalde de Lugo supervisaron as obras que comenzaron en novembro do 2010 e estarán finalizadas no mes de abril. Os gandeiros teñen de prazo ata o 10 de marzo para solicitar as subvencións do Inludes destinadas á execución de obras que impulsen o medio rural e o sector primario. O organismo dependente da Deputación inviste 600.000 euros nestas axudas ás que se pode acoller calquera asociación ou agrupación de gandeiros en ánimo de lucro. O organismo provincial executará unhas 100 actuacións cas que como mínimo dará traballo a 300 persoas. O butelo será o gran protagonista da 14ª feira deste produto autóctono que se celebra esta fin de semana na Fonsagrada. O recinto feiral estará aberto dende o sábado ás 10 da mañá. Os asistentes poderán degustar o butelo nos 63 postos que participan. O domingo continuará a degustación durante todo o día e tampouco faltará a actuación musical de varios grupos folclóricos. A carpa arroba do Innovate estará instalada dende o venres ao domingo. Alumnos da Escola de Imaxe e Son e técnicos da Fundación TIC cubriron este sábado o encontro entre o Xacobeo 2010 Ribeira Sacra e o Cuestra Piedra Santa Cruz de Tenerife, que se celebrou no pabillón da Pinguela e que gañaron as Monfortinas por 3-2.
O traballo da Fundación fixo posible a emisión en directo do devandito encontro na canle Espormanía, así como en Popular TV. A maiores, a TVG emitiu o sinal en diferido. Esta actividade forma parte do convenio de colaboración asinado entre a Fundación e o Club de Voleibol.